Meu pai, en general, foi así para escapar un pouco de Alemaña, porque como que el quería algo máis alternativo, non lle gustaba moito a forma de vida ali. Miña mai foi, en plan, primeiro, foise a Portugal, e foi un pouco tamén polo de Chernóbil, que tiña como un pouco de medo, e primeiro foi por Portugal, e despois tuveron un tempo en León, descubriron Negueira e gustoulles e viñeron pa aquí. Meu pai pois tiña cabras, primeiro empezou cunhas poucas, igual 15 ou así, e despois chegou a ter hasta 100 e algo cabras. E tiñamos unha huerta tamén, así con apaños, como se podía. En Buelle, que agora queimouse, hubo un incendio e a casa queimouse, pero era unha casa que estaba máis ou menos a 40 minutos andando desde Ernes, tiñas que ir en cabalo, e con carretillo ao principio e tal, pero despois xa abriu un camín, meu pai, e podíamos ir co todo terreno. En realidad o motivo foi que estaba moi descomunicado, e para ir eu á escola tiñamos que casi me levaba 1 hora e media chegar á escola. Entón meu pai, por ese motivo, ao final vendeu as cabras, as 100 cabras, e comprou unha casa en Penada Nogueira. Sí que estaba un pouco aislado, porque vivía con meu pai e un amigo, na máis. O sea, miña mai ao principio estaba, pero eu do que me recordo xa vivía solo con meu pai. Vivía así bastante no monte, pero bueno, tiña amigos en Ernes había bastantes chavales. Non sei, gustábame moito xogar polo monte, cas árbores, facer casiñas con pedras, eu que sei, tamén gustábame moito os coches. Bueno, xa aos 7 anos ou así, comproume tamén unha Play 2 polo meu cumpleaños, con placas solares e tal, tiñamos unha tele, tamén me molara moito. Porque ali, claro, a luz a Ernes, daquela non había tampouco aínda conexión, chegou igual fai, non sei, fai 10 anos ou así. Tuveron que facer unha línea que cruzara o embalse. Pois ao principio de todo, tiñamos que levar meu pai co Samurai desde Buelle hasta Ernes. En Ernes reuníamos nos todos os chavales da zona, baixábamos hasta o pantano, cruzábamos ca lancha hasta Entralgo, e en Entralgo xa nos recollía o transporte escolar, e en 20 minutos xa chegábamos. Igual un pouco sí, pero a verdad que sí que estaba a gusto, eu creo. O sea, dentro do que cabe non estaba mal, porque todos os días iba á escuela, reuníame cos meus amigos, e despois meu pai tamén estaba moito comigo. Tamén viña moita xente a visitarme a min, os meus amigos viñan, porque ali había bastantes chavales tamén. Eu iba a Ernes, quedábame na casa dun amigo e cousas así. Eu aprendín primeiro a falar alemán, e despois, cando cheguei ao colegio, con 4 ou 5 anos, non sabía falar español casi. Tuve que aprender no colegio. Si, o galego, no colexio sí que dábamos galego, todos os maestros falaban galego, e despois tamén moito pola miña moza, porque ela fala galego sempre, é cando máis empecé a falar casi. En Negueira sí que todo o mundo fala galego, pero despois en Ernes, os outros pueblos que hai, que son Foxo, Vilauxín, pois sí que hai moita xente que tamén fala castelán. Eu empecé a estudialo porque, máis que por o que se leva ahora moito, as grandes empresas de madeira e todo eso, gústame a conservación tamén do natural. Bueno, era o sueño que tiña de neno, en plan, algún día igual traballar no Amazonas e tal, conservación, pero moi complicado. Pero bueno, na ciudad como que tes moitísimas distraccións, cómese moito peor, o sea, tes todo moitísima comida basura, ali comíase moito mellor, hai moita festa, tal, tamén eso, a ver, tamén estou estudiando, tal, o primeiro ano salía moito, tal, ali estabas como máis aislado, pero pa salud, mellor seguro, eso sí. O vínculo que creamos ca xente era máis forte ali que na cidade. Os amigos que tes son amigos, eu creo que para toda a vida, cos que cualquier problema que vaya a ter, eu vou poder contar con eles. Eu agora teño bons amigos tamén, porque xa levo 5 anos, pero ao principio era como, non sei, é todo un pouco máis superficial. No, sí, a min gustaríame volver. O sea, por eso tamén estou estudiando Ingeniería Forestal, porque igual ali eu creo que igual tamén teño salida de traballo, aunque sea no concello ou nunha cuadrilla ou algo así. Pero sí que me gusta moito.